Bueno, e ollo isto porque en Santiago de Compostela hai unha capela, a Capela de San Fernando, que está aberta ás 24 horas do día os 365 días do ano. Isto leva sendo así dende hai 5 anos, dende que 3 amigos farmacéuticos fixeron esta iniciativa. Eles precisaban pois un lugar onde atopar tranquilidade a calquera hora do día, e por eso comezaron con esta iniciativa, esta Capela de San Fernando aberta as 24 horas do día, os 365 días do ano. Claro, Espiño, pero isto tamén ten que haber xente que acoide. Por eso estamos voluntarios, que chegan dende todos os puntos de Galicia. Todos os puntos de Galicia, voluntarios, porque saben que o labor que fan aí dentro é fundamental. Fíxate, en Galicia só hai 2 capelas abertas ás 24 horas do día. Nos hoxe fomos visitar a de Santiago, preguntándonos por que hai que abrir tantas horas os 7 días da semana. Bueno, foi entrar aquí dentro e decatarnos de que hai moitísima xente que entra aí, de verdade, con todos os seus problemas, porque a vidiña, Rocío, é moi dura para moita xente. Mirade para aí porque é unha capela que din que funciona como a casa de todos, e vai a podemos comprobar que teña un problema e queira un ombro para chorar, aquí o atopa. Marcial, a que hora vestía a igrexa? Eu ás 10. Eu ás 8 da tarde. Manuela? Eu teño 2 turnos, un de 10 a 11 e outro de 2 a 3. Rosa, estes horarios nunha igrexa son un pouco peculiares, non? Un pouco peculiares porque a nosa capilla é unha capilla peculiar que está aberta a todas as horas do día e da noite. É unha alegría saber que sempre está isto aberto. Veño desde que cheguei a Santiago, que foi no 75, a iglesia. Es mucho más lo que te da que lo que tú ofreces, ¿no? Porque vas a ver a quién vas a ver, al jefe. Eu agora veño o luns e os miércoles de 2 a 3 da tarde. Desde el 2020 que empezó esta actividad, hemos venido todos los jueves. Iso é moita devoción e ademais non está pagado económicamente. No, o pago é o reino dos cielos. Dice que veño a facer de compañía, pero el fai mamín. Tuve algunha experiencia porque eu veño pola noite de chegar xente rotísima, unha persona chorando, botarse o chan, pedir axuda casi poñéndose de xeonllos, tocando a cabeza no chan, que acababa de morrerlle a filla no hospital, que estuvese aberto, pois a persona mellor en vez de facer unha barbaridade, veu aí a pedir pois un pouco de cariño, de consuelo. Pero soio foi un solo e eu non estaba ali. Yo como coordinadora recibo mucho más de lo que doy. Isto cada vez ven máis xente, todo tipo de xente, xente xoven, xente máis maior. Ven moitísima xente maior, pero cada vez está chegándose máis xente xoven, non? Como é unha compañía a máis grande que hai, porque o que deu a vida por nós, non? Entón a xente vai a falar con el de cara a cara. Cada vez é máis sorprendente as persoas que se interesan e terminan achegándose aquí. Diara, cantos aniños tes? 5. Por que che gusta vir? Porque creo en Dios y creo en la Virgen María y en el Niño Jesús. Atopábame envolto en branca sábana. Para mí de maravilla porque la verdad es una hora a la semana que te dispones no solo para acercarte a Dios, sino también para esa meditación personal. Estamos nunha sociedade de moitísimo ruido, nos costa moitísimo parar, estamos moitas veces pois buscando resultados e tal, e chega un momento que tes un vacío interior. Me gustaría que viñera máis xente, porque non lle vai facer mal a ninguén, ao contrario, fai moito ben. Pero soio foi un solo